A cultura pop xaponesa é a esencia de Spotaku. O salón trouxo as últimas novidades do manga e do anime e transformou o recinto nunha pasarela para cosplayers. Eles son un dos grandes atractivos da feira. O meu personaxe chamase Yato, é dun anime que se chama Noragami, e bueno, é un deus que vai pedindo diñeiro para hacer os favores da xente. Este año cogí un personaje del juego League of Legends, que lo consideran en Estados Unidos un deporte electrónico. Aquí en España de momento no hay, no se considera así. Y es una niña que tiene un oso de peluche, pero cuando lo lanza se convierte en real y mide 2 metros y planta fuego a todo lo que encuentra. Encarnan personaxes dos cómics ou das series de animación niponas. Os videoxogos tamén serven de inspiración para os disfraces. Deseñalos e confeccionalos é sempre un reto. Empecé co cosplay cando tiña 12-13 anos, porque era unha forma que me relaxaba moito e agora he chegado a moito nivel e gústame cada vez explorar novas técnicas e facer novos traxes. Gústame poder elaborar a miña propia roupa, tamén poder facer algunhas pezas ou armaduras cando teño tempo libre, é porque, digamos que é unha maneira de reivindicar, a creatividade, a cultura. Nunca sabes cómo vas a hacerlo del todo y te retas a ti mismo a ver si puedes hacerlo, cómo conseguirlo, cómo sí, cómo no, y para mí es muy divertido. Máis de 20.000 persoas visitaron Spotaku, un salón polivalente, con espazos para concursos, conferencias ou xogos. Xa van 7 edicións desta feira, consolidada entre as máis importantes do sector en España.